a estrategia para o próximo mandato pasa por os eixes que tradicionalmente vimos mantendo. Por un lado, o turismo, e aí arrancamos ca boísima noticia da concesión destes fondos Next Generation para unha obra emblemática para nós, que é recuperar o edificio do Casino 21, edificio municipal centenario que estaba en desuso e que poderemos pôr en marcha, se todo vai ben, ao longo do ano 24, con unhas instalacións de primeiro nivel, a nivel de restauración e de habitacional. Alrededor deso, seguimos tecendo esa rede de atractivos para o turista, que levarán un pulo tamén grande na área de Lantemil, a facer alrededor do Encoro esa zona fluvial, náutica e de esparcemento, que xunto cos paseos a través do río Covas e o que se fixo xa en Pacín, fan un eixe atractivo para eses meses de verano. Temos un calendario de actividades lúdicos, deportivas, culturais, que intentamos que reforcen esa asistencia de xente, desde exposicións no Museo Permanente da Cestería ou as exposicións no Museo Pura Santos, pasa desde fotografía, escultura ou pintura, as actividades relacionadas co entroido, tanto de verano como nunha época de inverno, un agosto que arrancou fundamentalmente o ano pasado ca historia dos castros, un período xa fixado de feiras de artesanía e de produtos locais que están funcionando ben, e todo iso intenta dar unha oferta sostida ao largo do tempo para que entremos a un punto de referencia para o visitante.